Señora conselleira, vexa, Muralla de Lugo, tractores e máis tractores. Vale, Partido Socialista, Muralla de Lugo, tractores e máis tractores. Non a Mercosur. A señora conselleira ten a poder total para chegar e dicirlle a Europa que rompen con Ursula von der Leyen e romper o acordo. Se quere, que a competencia está transferida. A conselleira ten poder absoluto, o que non ten é decisión. Queda moi bonito invitar a Ursula von der Leyen a comer no Pino e a asfaltar a Carballeira e tomar unhas cervezas. Pero o rural estamos dicindo o contrario. A Ursula von der Leyen non se lle pagan cervezas en Galicia. O rural deféndese así, estando aquí. E non con paños quentes, para que despois cheguen a Europa e voten con Ursula von der Leyen, do mesmo partido que vostedes. E señor Pedro Sánchez, dé a volta e marche. Mire, no tractor que vai diante, xuventude, relevo xeracional, que están acabando con el. Aí o teñen, o que nós chamamos a chavalada, que ten sangre nas venas. Vamos, chavalada! Aí, aí! Escoite, escoite que ven roña. Mire que ben arde lá no fondo. Agora os chavales estes saben ler as competencias e sabe quen as ten, xa non se engañan a ninguén. Galicia está ardendo, polo que se ve aí no fondo. Era do ADN, non? Era a cousa así, que era do ADN dos gallegos. Xente que está aquí, penso que ten que seguir os pasos do que lle mandan os oligarcas políticos de Madrid. Non te movas, non digas nada, pero hai unha cousa. A xente que está aquí, ao mellor cada 4 anos cambia. E poder ir pola calle ca cabeza levantada cando deixas un cargo, sin que che digan nada ou se paren a falar contigo, a ter que andar escondida, salir escoltado nun coche, é unha das vergonzas máis grandes que pode haber na vida dunha persoa. Os gandeiros non temos ese problema. Vamos ca cabeza alta, vamos cos animales. Un día oleremos asilo e outro día oleremos a outra cousa, pero alimentamos o mundo, sabemos vestirnos, temos educación, sabemos estar, que é o máis importante, estar á altura da sociedade, que é o que os políticos non están facendo nos últimos 25 ou 30 anos. Están sentándose nunha silla, queimando o rural como demostramos aquí hai 4 días, abrazándonos a todos, enarbolándose nunha bandeira que non lles pertenece, porque as bandeiras son da xente que estamos aquí, do pueblo, do que protestamos, e cando protestamos os gandeiros é porque xa estamos unha soga ao cuello, pero temos unha suerte, que temos navallas para poder cortala, e podemos ir pola calle. O maior equilibrio e a maior satisfacción é que cando vas pola calle alguén te abrace e che diga gracias, gracias polo que fixeche, gracias por deixar un camiño mellor porque están. Eso é o que os gandeiros facemos na sociedade. Dende aquí, a toda a xente de Lugo, a toda a sociedade de Galicia e de España, convidámolas, como decíamos por aí adiante, a que consuman produto galego, a que consuman produto de calidade, un produto marcado. Coller un produto dun lineal e mirar de onde ven é un segundo. Despois xa se conoce. Comprade, apostade por nós. Somos garantía, non fallamos.
Iso é o que pasa aquí. E iso é o que non podemos permitir. A xente que nos lidera en Europa ten que ser xente que tiña as maos tralladas e as botas tralladas de andar con botas de goma, de andar ao frío e de saber o que se sufre para pagar a final de mes e para poder meter o alimento ás nosas casas e á nosa familia. Isto escoitástelo sempre, pero hoxe é un día superimportante e debémoslo ter moi claro. Todos os que estamos aquí provemos de xente que traballou no campo e as pasou negras. Nin había calzado, nin había roupa, pasábase frío, pasábase calor, e empezar a vir as máquinas. Eu creo que por eles debemos seguir luchando. Non podemos fiarnos de ninguna promesa que nos faga esta xente, excepto que o diga públicamente ou deixe firmado. E ainda con todo eso, creo que debemos ser escépticos, porque levan 40 anos engañando. Isto empezou no 2015, a maioría dos que estades aquí deste un cambio de vida ao rural galego e ao rural español. Eu non tiña a sorte de estar aquí e hoxe pois teño a sorte e tócame estar por casualidade. Calquera dos que estades aquí podíades estar aquí subidos. Non podemos permitir que nos hagan abandonar a terra dos nosos abuelos, a forma de vivir que queremos. E non podemos rendirnos agora tampouco, porque ao final os que temos fillos e os que temos descendencia temos que darlle a oportunidade de seguir loitando. Non poden decirnos dentro de 10 ou 15 anos, joder, se meus pais o intentaran unha vez máis isto hubiérase conseguido. Creo que nadie quere eso, nadie dos que estamos aquí a auga, nin a 6 grados de temperatura. Os políticos querennos coaccionar, querennos vender unha paz que xa estaba para 2031, querennos calar a boca, e iso non se pode permitir. Non podemos cambiar, como ben decía, xente que temos de referente aquí, BMW por cáncer. Iso é o que vamos facer. Ao final, os nosos políticos de Europa non dictan nada. Quen o dicta son as grandes empresas farmacéuticas, as grandes empresas energéticas e as grandes empresas de automóviles. Mandaremoslle para ali e firmarán grandes contratos dos deles a cambio de traer mercancía con produtos cancerígenos, con produtos que producen Alzheimer e con produtos que producen enfermedades pulmonares. Eso que nos sepamos, porque foron os que nos prohibiron hai 25 anos aquí. Levamos 25 anos limpando a nosa terra, limpando os nosos animales e limpando todo para poder ter un dos mellores produtos do mundo a un precio moi baixo, que é por o que loitamos moitas veces. Non é hoxe precisamente o que pedimos cartos, non pedimos cartos, non estamos aquí por nós, estamos aquí por todos eles e por todos os ciudadanos deste país e por todos os ciudadanos de Europa, para que mañá cando cheguen a un lineal dun supermercado, na parte de diante podan atopar un produto galego, un produto español ou europeo, un produto con unhas garantías de calidade excepcionales, con unhas garantías sanitarias excepcionales. Si se firma ese tratado, o que vai pasar é que eses produtos nosos pasarán a unha segunda parte do lineal e entrarán os deles. Aí o consumidor comprará porque non estará nin identificado. En 2, 3 ou 4 anos nos pararemos de producir e despois comeremos o que nos den. E o que nos dan, sabedes o que é, como decíamos na manifestación? Merda! Iso é o que vamos comer. E desde 2015 levase dicindo que o que vamos comer é merda. E pagar a cara. Nas granxas agora non temos onde metela, pero despois o que nos veña metido nas bolsas vamos pagalo ben claro. Por eso que a promesa que traemos da Diputación é unha promesa de aire. Se eles se queren facer algo teñen que demostralo, pero mentre non demostren nada, os que aquí estamos non llevamos dar nin o dereito a pensar que o queren facer ben. As nosas granxas están calificadas como as mellores que hai en Europa. Non podemos baixar eses estándares, teremos que seguir loitando e producindo ca mismo con mellor calidade. Pero a parte que facemos isto, temos que seguir resistindo aquí. Os políticos pensan que nos desgastamos, e é verdad que nos desgastamos. Temos 150 moitos tratores aquí, e hoxe chegarán moitos máis, pero ainda non chegan, necesitamos máis, necesitamos ter esta planada con máis xente. A forza do pueblo é que consigue cambiar as cousas. Moitas veces decimos que, bueno, é que hai que facer como en Francia. En Francia as normas están como aquí. Sabedes o que pasa? Que Francia hai uns centos de anos escreveu unha historia.
Francia, que non quero decir que vais a que facer para que aquí nos medios de comunicación tergiversen as palabras. Francia hai moitos anos pasou pola guillotina os opresores que tiña. E hoxe o pueblo francés ten a soberanía. E o pueblo francés sale á calle e os políticos fanlle caso, porque saben que Francia non anda con bromas. Nós vamos un pouco máis tarde, pero os políticos teñen que saber que os gandeiros galegos e os gandeiros españoles tampouco vamos parar. Non somos menos que eles, non nos rendimos, non tiraremos o esterco aquí, pero temos outras medidas de presión que non vamos a afloxar e non van permitir que nos cambien de opinión. Non nos van comprar con votos porque senón xa non estábamos aquí os que estamos. O que vos pedimos desde as dúas asociacións é moita forza, moita unión. Eles pensan que esta é unha guerra pequena. Isto non é unha guerra pequena. A situación geopolítica deste país e de Europa é totalmente inestable e desconocida como nos últimos anos. Os políticos teñen que posicionarse. Ou están ao lado do sector primario e ao lado do consumidor, ou están ao lado de Mercosur. Pero o que teñen é que decilo xa, por este megáfono, sin nadie no medio, en ningún despacho encerrados, públicamente, desde as comunidades autónomas hasta Madrid. Estamos gobernados no sector primario por auténticos delincuentes. E o que teñen é que decir onde se van poñer. Non lles pedimos nada máis que eso, que nos digan onde se poñen, e a partir de aí nós escolleremos. De todas formas, vou vos decir algo para ir acabando. Eles pensan que unhas eleccións son a guerra e son o inferno. Están equivocados. O inferno somos nós e estamos aquí. E vámoslle demostrar hoxe chovendo, vámoslle demostrar mañá, vámoslle demostrar todos os días que fagan falta. E dende aquí pedimos aos medios de comunicación que non nos censuren, que voten o que estamos falando, que graven a xente que está aquí, que non pase como outras veces. Reivindicámonos e só nos eventos sensacionalismo. Sabemos que o traballo deles é importante, pero por favor, necesitamos a axuda de todos, da sociedade, non só dos gandeiros e dos produtores que estamos aquí. Necesitámosvos a todos. Se queren guerra, van ter guerra. E se queren ir ao inferno, o demo téñeno aquí. Moitas gracias e vamos a por ele! ¡Vamos! industriale. No, pero ahora sí. Mira.
que nada para eso. Y cuando eso prende, eso cuando lo meten al horno para hacer una que meten el muerto así, lo meten a más de 1.000 gramos. A más de 1.000 gramos. Unos 1.500, 2.000, para que nada se vuelva ceniza. Aquí seguimos, en Lugo, ca muralla prácticamente rodeada de tractores, ca previsión de que mañá cheguen máis, en pé de loita en contra do Tratado do Mercosur. Hoxe subiron un montón de tractores, van dormir aquí esta noite. Hai un montón de xente que se acercou agora pola noite hasta aquí, a Ronda da Muralla, para seguir en pé de loita co dito non ao Mercosur. E por que non ao Mercosur? Porque o Mercosur non só é que vai acabar co sector primario do noso país, sino que vai a levar o consumidor a que na súa mesa non poida poñer un produto de calidade, a que na súa mesa non poida poñer un produto de cercanía. De pouco nos sirve que veña produto barato se a calidade non acompaña. Mañá é un día moi importante aquí, na loita que estamos levando na cidade da Muralla. Por eso facemos un chamamento a todos os que poidades vir mañá ás 12 diante multiusos da Xunta de Galicia na Ronda da Muralla. Mañá temos unha reunión ca conselleira. Vamos a trasladarlle as nosas reivindicacións e por eso necesitamos que todos, absolutamente todos os que poidades estar aquí, sexa a pé, con tractor, con patinete, con bicicleta, en carretilla, danos igual, pero a cuestión é que esteñades aquí facendo forza e presionando, porque isto non é solamente a presionar ou facer forza ou apoiar os gandeiros de leite ou os gandeiros de carne ou os agricultores ou a Agromuralla ou a Suprema, non vos engañedes, isto é en defensa do interés de toda a cidadanía, non só en interés dun sector. Me voy a meter.
Aplaudir.